Mondoñedo segue de festa, Mondoñedo segue de entroido. Nós viñemos a meternos no medio do acto máis esperado do seu día grande, o desfile. Mondoñedo está de festa, está de entroido, está de alegría. Que lle pasa ao alcalde polo corazón? Hombre, unha gran alegría e satisfacción. Isto está a reventar, é o que queríamos todos os mondoñeses, poder disfrutar do entroido e además do noso día. O día prestouse e a alegría ves a xente con muchísima alegría, hasta os cativos máis pequeniños. Todas estas festas como a San Lucas, esto entroido, o Remedio San Lucas, sempre é un pulo moi importante a Mondoñedo, sempre ves as calles cheas de colorido, sempre de festividade, eu creo que é fundamental. Además, económicamente tamén repercute moito. É que para nos entroido é enseñar un traballo que lo vamos facendo durante moito tempo. Nervios e subidón. Ganas de pasalo ben e pa'lante. De que hai moitísima xente que se volca, que nos axuda para que isto se poda levar a cabo, a parte dos participantes, que tamén é unha cosa moi importante, porque se de participantes non funcionaría. Pero é un traballo que se leva con ledicia, con alegría, non é unha satisfacción, é máis satisfacción que hoxe é imposible, ver todo a reventar. De facer algo relacionado con bosque, é unha temática así un pouco distinta. Bueno, xa que Trump está cos astronautas, está cos ovnis, pois vamos para lá. Entón é para festexar un pouco, darlle tamén un pouco de colorido que é o que corresponde. Nevarme E a quen se lle ocorreu a idea? a mamá. Aquí o entroido non remata nunca. Hoxe, además, que nos acompaña un tempo estupendo, dá que facer, dá que traballar, pero bueno, a verdade, ao final, estamos moi contentos coa participación deste ano. Estamos por encima dos 1000 participantes, moitas comparsas, moitas charangas, moitos grupos e moitos individuales e parellas. Pois además do desfile que está comezando agora, tuvemos pola mañá ambientación polas rúas, despois pola noite teremos un baile infantil a partir das 8:30, entregaremos os premios e despois no Círculo Recreativo do Casino hai un baile hasta altas horas da mañá, o sea que a festa está asegurada hoxe en Mondoñedo. Estar aquí é un placer, a verdad. Nada, as rúas son preciosas e o carnaval é maravilloso. Disfrutar y compartir cosas con los amigos. Desde os 2000 facendo o desfile neste sábado de Piñata, antes era o martes de Carnaval, e o que facemos con isto é atraer máis disfraces de toda a contorna, de todo o norte da provincia, que veñen este día, que xa o teñen marcado no seu calendario para vir a Mondoñedo. Penso que o entroido vai no gen dos galegos, existen moitos entroidos en toda a provincia, en toda Galicia, pois tamén ten un atractivo, además desfilar polas calles do casco histórico como Mondoñedo e rematar na Praza da Catedral. Maite, por favor, préndelle lume.